A veciñanza de Aguiño protagonizou a inauguración da rehabilitación do lavadoiro de Penisqueira. Veciñas compartiron historias das épocas nas que tiñan que acudir ao lugar para lavar a roupa. O lavadoiro de Penisqueira en Aguiño foi obxecto dunha restauración que o puxo en valor e na tarde de onte viviuse a súa inauguración logo da finalización dos traballos. Agora loce renovado, xa que o Concello de Ribeira investiu 48.198 euros na súa rehabilitación, espazo que conta cunhas espectaculares vistas a Ría de Arousa. Está ben rehabilitado, ben bonito, así que bueno, que sea patrimonio de todos os aguiñenses e de todos os ribeirenses, que o disfrutemos moitísimo, xa sea de paseo ou xa sea tamén, pois como hoxe, dando un pouquiño de lavando e dando seguimento pois á tradición oral, que tamén é importante que se nos conten as historias de antes para nós despois poder trasladarllas pois tamén ás seguintes xeracións e que non se perda pois toda esa parte da historia tan bonita que temos pois nas aldeas, nos povos, nos recunchos e que teñen que pasar pois de avós a fillos e de fillos a netos. Trátase dun lugar que vai máis alá dun lavadoiro de roupa, xa que era o punto de encontro para as mulleres. Precisamente elas foron as que recordaron a importancia que tiña este espazo e agradeceron a súa renovación e posta en valor. Isto xa estaba completamente abandonado e era triste porque isto podía quedar como monumento de Aguiño, que isto fixo moito ben, que non tiñamos agua e viñamos lavar aquí, éramos moita xente, nós éramos 9 personas. E viñamos carjadiñas, levantábamos de noite para coller a man, como dicíamos nós, pero casi que nunca acollíamos, casi que nunca acollíamos, que nos adiantaban oitos que eran máis madrugadores. A primeira, para que ao lixo dos oitros, para que ao lixo que viñan os oitros, porque as primeiras iban botando agua para baixo e tamén iba lixo, e aquilo non nos gustaba moito. Pero bueno, viñamos aquí, éramos felices na nosa pobreza, pero despois abaixo, no pilón de abaixo, deixábamos a roupa dos mariñeiros. Recordou que naquela época tampouco había deterxente, polo que tiñan que ir ao lavadoiro co xabón e co bruso. A mí estábamos 50. Depende. Aquí, sí, había que vir. Viñamos todo o mundo para lavar aquí. E non tiñamos día, viñamos o día que quixéramos, que queríamos vir aquí. Pero ao mesmo tempo, pasábamoslo ben, porque pasábamos miseria, pero despois había unha señora que agora morreu, que era moi simpática, sempre estaba con contos, e pasábamoslo ben, e traíamos a comida, e comíamos aquí, e despois mamá deitábase un pouquiño, eu quedaba aí, pero cando eu vía a miña, íbamos bañar aí, cas bajeras. Que non tiñamos bañador, non había bañador, e cos visos que tiñamos íbamos bañar. E os mariñeiros andaban por aí a pescar e facíanos seña. E bueno, pasábamos ben. E despois bañábamos no río, dábanos a vida isto tamén para nos lavarmos aquí co xabón da roupa. Afirmou que a pesar das circunstancias foron bons tempos e teñen grandes recordos a pesar do peso da roupa que levaban para lavar en Penisqueira. Ben a agua de traída, porque axiño estábamos abandonados, E ben a agua de traída e despois cambiou o mundo, lavadoras e tal, pero eu cando cheguei aquí emocionei-me un pouco, quedei contenta de que vos acordaras deste río, porque, por exemplo, os nosos netos, cando viñan aquí, eu lle conte, e mal os bisnetos, eu lle conte todos os contos de cando viñamos a abuela máis eu, e polo menos que tiña ese recuerdos, o río que quede como de monumento, que quede para nós lle contarmos os contos elas que viñan aquí. Pero eu ainda viña o de verdad, podendo quen me dera chegar aquí e lavar a roupa. Ademais de recordar como facían cando tiñan que ir a lavar. Primeiro lavábamos no río de abaixo, e despois pasábamos lá aquí neste río de arriba, e máis botábamos o xabón e íbamos a poñer ao clareo. Pero, bueno, pois sí, botábamos o xabón como ela. Botábamos o xabón e poñíamos ao clareo. Pero aos 5 minutos aquilo xa estaba seco e había que andar a botar agua seguida, pero non había moita agua. No caso de Hortensia González, acudiu ao lavadoiro os domingos á tarde. Cando viña andando, pois viña a bañeira que era a roupa seca. Entón, moi ben, pero cando non aparecía na casa, que era de noite, salíamos ao camiño, viñame esperar. Dábame cada cantaleta que non quero porque non quería que viñera, porque viña de noite a atravesar por aí que non había camiños.
que non é como agora. Agora E ti viña sola? Viña sola. Ai, Xesús, pois é verdad. Polo Puerto Finicio. mira. Xesús, que é moi longe chegar aquí. Pois tiña que vir, que non tiñanos claro, agua. había que lavar. E non había teléfonos, non había nada, e nós éramos a única que non tiñanos agua. E Pura Fernández comezou a ir a Penisqueira coa súa nai cando era unha rapaza. Miña nai e máis miña tía foron as que puxaron as primeiras pedras aquí, que viñan buscar a agua os do Grove. E dixía moito, pois esta agua debe de ser boa. E estaban a botar razo ao sol aí na Penisqueira, e dixeron, pois vamos a levar unhas camas de xabón para probar nos trapos da cociña. E daqui viron eso, dixo, pois que vou, que vamos a lavar, que iban a Pedrín. Desde Aguiño iban a Pedrín a lavar a roupa, moita xente de Aguiño, en moitos anos, Había agua, pero non era boa, entón gastaban moito xabón, a niña quedaba blanca. Porque de antes as peças de roupa cando se sacaban non se cambiaban nem se duchaban todos os días. Tíñanse de pé no río que tiñan almidón. Segue na súa memoria como eran esas xornadas e toda a roupa que había que lavar á man. Había unha prima de miña nai que eran moitos, traía 19 ou 20 sábanas. E como non podía que a roupa. Sí, señor, eran moitos na casa, tiñan vellos, e había que lavarla. E entonces, mamá non me dicía que xir, dicíame, colles nun estamparo que vai atar, e vas de buscar a roupa seca a tua tía Estrella. E eu tiña que vir. Esta actuación realizada para recuperar o lavadoiro de Penisqueira supuxo a roza de vexetación, a renovación da canalización, o repicado dos muros de granito e o acondicionamento manual das pezas deterioradas e separadas pola erosión.